a situarnos agora en Cervantes porque que ten tela, o que están sufrindo aquí estes veciños. Os seus habituais problemas de cobertura móvil, dos que xa lles temos falado neste programa, pois resulta que levan meses que se caeu unha ponte, a ponte sigue caída, eles están máis incomunicados, Ángela, do que xa estaban, non? Compañeiros, nós estamos aquí ao pé do río, a pé da ponte que caeu fai xa casi 6 meses, estamos co Roxo. Cóntame, ti pasaches ese mesmo día pola mañán, o día en que caeu a ponte por aquí? Sí. E non se lle vía a ponte ninguna debilidade, ninguna intención de que iba a caer? Non. E desde aquela os veciños que servicios perderon? Porque eu vexo desde aquí unha iglesia mesmamente. Pois unhos servicios moi malos que teñen que facer por os mesmos servicios que tiñan facer media hora ou 20 minutos, media hora de recorrido para todas as cousas. O servicio todo tiñano por aquí. Claro, por exemplo, para ir a misa os domingos teñen que dar a volta... Justo é clavado, justo. E que non houberon entierro, pois que sería unha cousa moi dramática, ter que ir por outra, pola montaña, baixar aquí, volver a subir. E pasa tamén por aquí o servicio da basura municipal, non? Tamén, sí. E tamén levan 6 meses que o recorrido duralles moitos máis tempo. Pois non pode ir buscar a basura tampouco. Non hai por onde pasar. Ostras, e entonces como estades a facer os veciños? Tedes moitas máis tempo de coche, gastades incluso máis gasoi. Bueno, eu non son do pueblo, eu son achacado aquí a 2 kilómetros. Pero, bueno, comparto con todos os veciños e son un vecín máis con eles. E usabas o puente todos os días? Home, claro, eu polo menos, casi. E estades desexando xa que o arreglen e que o poñan a funcionar? Home, é que isto é un abandono da administración. Claro, porque dicíanos antes, isto se fose nalgúnha ciudad non pasaba. Home, claro, se fora no centro de Santiago, no centro da Coruña ou no centro de Lugo non pasaría o que está pasando aquí despois de 6 meses, porque por moito valor que teña a auga e a hidráulica e o río, máis valor terán os veciños, ou teremos, por exemplo, por dicir algo. Pois aquí está a protesta dos veciños que levan 6 meses sin poder pasar por esta ponte, tendo que facer máis kilómetros de carretera e con menos servicios. Claro, di este home, grazas Ángela e Manele que ten máis razón cun santo, non? Hombre, que me quedo bobo. Pero 6 meses para facer esa ponte. E con 4 largueiros, 4 tablas, xa logo faz un servicio da pé. Xa estás tardando. Porque, oye, se o vivino cando caeu o Ponte das Pías, a verdad que é un incordio, Non, é Se que cambia a vida está, totalmente. Lidia, abandonadas en servizo de recollida do lixo, coas dificultades que teñen habituais de cobertura móvil. O reparto do butano, teñen que facer un rodeo de 20 kilómetros. Ainda me parece peor o tema das ambulancias. Se alguén lle pasa algo, 20 kilómetros, ao final, pode ser vida ou morte. Pero por que temos a sensación, rapaces, cada vez que falamos destes asuntos, que era un pouco que lle transmitía tamén ese home Ángela, que ele dicía, é que se isto pasa no centro dunha gran cidade, arránxano enseguida. E nos que? Claro, síntense desamparados, porque son poucos veciños. Pero pagan impostos igual e teñen dereitos igual. Igual, corazón, 20 kilómetros para tirar a basura, para ir, e 20 para volver. Levache unha hora. Eu espero que se organicen un pouco, porque despois de 6 meses, que xunten os lixos entre eles e fagan un viaxe cada 15 días, porque Teñen que pedir permiso para quemar, non? Sí, pero é unha mágoa, a verdade, 6 meses, 6 meses levan estes veciños illados, pois oxalá teñan unha solución pronta.